Boa tarde a todos e a todas. Comeza Fortenava esta legislatura. No debate nos decías que eras liberal, pero liberal cos cartos das demais persoas, evidentemente. Para refrescar a memoria. Tenente alcalde e concelleira de Economía e Facenda e Servizos Sociais, deputada autonómica no 1998, alcaldesa no 2000 a 2003, deputada no Congreso 2008-2009, directora xeral primeiro de Comercio, logo secretaria xeral de Turismo, posteriormente nomeación de directora xeral de Turismo, e do 2023 alcaldesa. Para ser liberal, disimulas bastante ben. O que traes hoxe aquí a proposta que traes hoxe aquí é subir o salario dos 45.000 euros que cobraba a anterior alcaldesa, que a Ponteareas en Común xa lle parecía excesivo, a 56.000 euros. Si traducimos isto en termos para que todo o mundo se dé a conta, é cobrar 4.700 euros ao mes. Si nos damos un paseo pola vila, ou se consultamos as estadísticas oficiais, poderemos observar que en Ponteareas a xente de media cobra 22, 23.000 euros anuais. A túa proposta é subir un 150% esa cantidade. Demostras que o que vos interesa é algo máis que facer política, sino que é encherse os petos. Para ser liberal, e se a túa ideoloxía é verdadeiramente liberal, a nosa é de xustiza social, creo que deberías de darlle un repaso ao que significa o neoliberalismo para axustar o teu salario e para argumentar por que mereces cobrar 56.000 euros ao ano, é dicir, 4.700 euros ao mes. A nosa proposta é clara, estaba no noso programa electoral, a defendemos durante a campaña electoral e a seguimos defendendo agora. Nos propoñemos que todos os cargos públicos cobren 2 veces o salario mínimo interprofesional, o que significa 30.200 euros ao ano. Isto significa que se as políticas do Estado van mellor e se sube o salario mínimo interprofesional, o salario dos cargos públicos tamén subiría. O que nós tamén propoñemos é que os membros do goberno, as persoas que entendemos se van a dedicar a xestionar e a facer política nas diferentes áreas deberían de ter un salario. Sin embargo, a proposta que nos traes é que hai 3 concelleiros, en este caso Fran, Silvia e Suso, que van a cobrar 38.000 euros anuais e o resto de áreas non van a ter unha dedicación. A nosa pregunta é clara, que pasa? Que hai áreas de primeira e áreas de segunda. Por exemplo, benestar social, donde se incluen os servizos sociais, queda sin ningunha concellería que poida dedicar tempo para o salario para poder xestionar e facer política polo ben común. Curiosamente, no 2019, eu estive revisando o pleno de organización e o teu grupo político deu a matraca, insistiu que eran uns salarios excesivos, que non era decente, que eso non se podía permitir, e hoxe, sentados nesa bancada, 2 compañeiros teus que xa estaban na anterior corporación van a propoñer e van a asumir 38.000 euros ao ano e van a aceptar que ti cobres 56.000 euros ao ano. Deberíamos de dar un argumentario ante isto. Na política hai que ser coherentes. E a coherencia se practica cos feitos. E os feitos é esta realidade. E hai que demostrarlle a xente se vimos aquí a ter un salario ou se vimos aquí a facer política. Repito e reitero, nós estamos a favor de que os cargos públicos cobren, porque fan un traballo. E iso é dignificar a acción política. Pero hai que cobrar de forma xusta. E para nós, 2 salarios mínimos interprofesional, repito, 30.200 euros ao ano está bastante ben. Polo que a nós nos corresponde, nós vamos a renunciar aos 20.000 euros que nos propoñedes. Consideramos, levamos anos facendo política nas desenvolvementos sociais e consideramos coherente e xusto que cun representante político sigamos facendo política desde esa mirada. Consideramos tamén que as prioridades son outras e non subirse os salarios o primer pleno. Ademais, subides non só os salarios, sino que subides a participación aos plenos, subides as participacións ás xuntas de goberno, subides as participacións ás comisións informativas. Para que nos entendamos nun idioma coloquial, calquer concelleiro de goberno que non teña dedicación vai a cobrar mínimo 1.000 euros ao mes por asistir a reunións. Mínimo. Entón, eu creo que deberíamos de ser honestas e honestos e explicar por que consideras xusto cobrar 56.000 euros ao ano se a túa ideoloxía neoliberal, que creo que vai en contra do Estado e dos servizos públicos e de todo eso, é un pouco contradictorio. Creo que deberías de explicar porque a cidadanía de Ponteareas merece que se lle dea unha explicación.
Non é nin xusto, nin lexítimo, nin é unha proposta digna. E tampouco é unha proposta que fora consensuada. Se fixo unha reunión que durou 10 minutos, onde se fixo unha proposta que despois se cambiou, pero non se fixo unha reunión de voceiros e voceiras para discutir e debatir. Creo que sería interesante facer unha práctica de democracia, tendo en conta que sodes 7 máis 1 e que tedes unha oposición de 13 persoas, empezar a practicar a participación e a democracia. De momento nada máis. Pero, bueno, eu animo a que fagades esa reflexión. Bueno, si unha cousiña máis, unha última cousa. Vades a subir o salario ás traballadoras e aos traballadores deste Concello na mesma proporción que vos subides os salarios os concelleiros e as concelleiras? Porque sería interesante, porque neste Concello hai traballadores e traballadoras que tamén merecen esas subidas salariais, polo menos que se actualice co IPC, porque propoñedes cobrar e subirvos os salarios a vos, pero non falades de subirlle o salario ás traballadoras e aos traballadores deste Concello. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias.